Normalmente sempre me presentades, que eu en xeral con todo o cariño, como unha persoa que vai dar entusiasmo e alegría, non? E o peor é que, claro, que vai a papel, non? Porque a mí recorda un poquinho a película Scoop de Woody Allen, non sei se a vistes, na que lle di Woody Allen coprotagonista, son ele e unha rapaza, e a rapaza dille, és un pesimista, sempre ves o vaso medio valeiro. E dille, non vexo medio valeiro, vexo medio cheo, só que de veneno. E idesme perdoar, mas eu comezar dicindo que o vaso está medio cheo e de veneno, non? Somos que dir os datos é que non hai dato positivo, non? É certo que desde as institucións oficiais, os comedores do galego, como moi ben nos definiu no seu momento Pilar García Negro, de cando en cando justifican a cantidade de diñeiro que gastan en facer estudos sobre a situación do idioma galego, que en realidade é como analizar as constantes vitais do doente, publicar esas constantes vitais, recibir con certeza diñeiro que elabora esas constantes vitais, iso sí, sen por en ningún momento a menciña, a medicación necesaria ou a terapia precisa para que o paciente sane. Iso que está acontecendo en realidade con o noso idioma. Non hai, eu estaría encantado de podervos dicir que hai noticias positivas, que hai algún indicador positivo, mas a realidade é que somos a única lingua do Estado español que ten algún rango teórico de oficialidade que perde falantes.